A principal proba de ciclismo da Galiza, o Gran Camiño, atravesa pola primeira vez a fronteira para dar inicio á súa cuarta edición en Portugal. A etapa inaugural decorrerá hoxe 26 de febreiro nun percurso de 190 km ligando Maia e Matosiños. O evento, que decorre até 2 de marzo, intégrase no UCI Europe Tour e pretende fortalecer a ligazón deportiva e cultural entre os dous territorios. A partida está marcada para as 12 do mediodía na Praza Doutor José Vieira de Carballo, na Malla, seguindo pola avenida Visconde Barreiros e entrando despois na dirección a Trofa. A proba continuará polo norte de Portugal, atravesando concellos como Vilanova de Famalicão, Barcelos, Ponte de Lima, Esposende, Pobo de Varzín e Vila do Conde. Os ciclistas enfrontarán a desafíos como Alto de Freitos e o Monte de San Félix, ambos clasificados como subidas de terceira categoría. O Gran Camiño fai parte do circuito internacional da Península Ibérica ao lado da Challenge de Mallorca, da Vuelta a Andalucía e da Volta ao Algarve. Creada en 2022, a carreira galega revive o legado da antiga Volta a Galiza e ten vido a atraer grandes nomes do ciclismo mundial. Jonas Vingegaard, vencedor das edicións de 2023 e 2024, é unha das ausencias notáveis desta edición. A competición deste ano contará con dúas World Team, a Movistar e o Soudal Quick Step, 8 Pro Teams e 8 equipas continentais, incluindo 5 portuguesas. Coa transmisión televisiva para decenas de países, o Gran Camiño reforza o Estatuto de Portugal como destino privilexiado para probas de ciclismo internacional. A pasaxe polos concellos comentados será un fomento, suporá un fomento fabuloso do intercambio entre o ciclismo galego, o ciclismo español e o ciclismo portugués. A cuarta edición do Gran Camiño, que rende a antiga Volta a Galiza, ten un forte cuño portugués, xa que, alén de contar con varias equipas e ciclistas nacionais, comeza en solo lusitano co obxectivo de estreitar os lazos entre aquela rexión española e o norte do país. A carreira, que foi gañada nos dous últimos anos por Jonas Vingegaard, o dinamarqués optou en 2025 por iniciar a temporada na Volta ao Algarve, que venceu, cumpre esta cuarta feira, este mércores, a primeira etapa entre Maia e Matosiños, seguindo o percurso polos camiños de Santiago e as pasaxes por diferentes vilas do norte portugués. A partir da segunda tirada, da segunda etapa, a carreira será feita no territorio nai, ou sexa, na Galiza. Isto é o que dicía, o que escribía o primeiro, o Xornal Novo, na súa edición digital, o 26 de febreiro, xusto antes de comezar o Gran Camiño, e tamén o que contaba un dos grandes dos grandes xornais portugueses xunto á Bola, posiblemente o Récord. Tamén os títulos, os cabezallos, ese Gran Camiño estrellase hoxe en Portugal con etapa inaugural entre Maia e Matosiños e o Gran Camiño por Camiños de Portugal. Ola, ola, moi boas, eu son Germán Estévez, xa sabedes, o Germano a portuguesa, e hoxe falamos, aquí estades, no Galiporto, nesta vosa conexión galaico-portuguesa, unindo voces dun e do outro lado do Miño. Hoxe, como digo, falamos desta fantástica conexión galego-portuguesa sobre dúas rodas. Falamos de ciclismo, falamos do Gran Camiño e falamos, como dicimos, desta conexión de corredores a un e outro lado do Miño. Falamos enfocando esta grandísima proba que se acaba de celebrar a final de febreiro, principio de marzo, o Gran Camiño na súa quinta edición. E temos connosco xa a tres convidados de moito renome. Temos moitísimas ganas xa de conversar con eles. Temos a Ezequiel Mosquera, ese querido exciclista profesional e director organizador do Gran Camiño desde 2022. Recordade un pouquiño para os non postos moito no ciclismo e para os postos tamén.
ese debut no equipo portugués do Paredes alá polo 1999, debut na volta 2007 un quinto posto, no 2008 un cuarto, no 2010 un segundo naquel mítico Xacobeo Galicia. Falamos dun ciclista profesional na súa época de moito nivel, como dicimos, xa despois da retirada estes anos en cuestións organizativas moi boas. Don Ezequiel Mosquera. Hola, moi boas. Un placer contar tamén con... Moi ben, todo moi ben. Un placer contar tamén con Gustavo César Veloso, Vila García, ciclista profesional durante 20 anos, 2001-2021, tamén con ese debut no equipo portuguesa, no Carballellos Boavista. Penso, agora lle preguntamos que tamén competiu aí con Ezequiel, tamén estivo naquel mítico Carping Galicia, aquel Xacobeo Galicia naqueles anos 2007-2010. A partir de 2012, Gustavo César reorientou toda a súa carreira cara a equipos en Portugal, como a Quinta da Lixa, o W52, penso que é Fútbol Club Porto. Puxo punto final no 2021 a súa carreira como ciclista profesional na Volta a Portugal 2021, como digo, e desde o 2022 coincidindo tamén co arrancar desta proba que agora comentamos do Gran Camiño, pois director deportivo do Mortágua aí en Portugal. Recordade tamén que gañou unha etapa da Volta a España en 2009 e gañou a Volta a Cataluña en 2008, ademais de 2 voltas a Portugal no 2014 e no 2015 e 11 etapas, nada máis e nada menos, na Volta Lusa. Un placer, Gustavo César Veloso. Que tal? Hola, boa tarde. Estou dando moitos datos, agora me corrixides se me estou metendo en moitos charcos. Temos tamén connosco a Joan Matías, ciclista profesional na actualidade de Barcelos, actualmente competindo, despois de estar no Gran Camiño nestas últimas datas, está atendéndonos desde Turquía, ciclista que compite en pista en ruta, que xa competiu na Volta a Portugal e que gañou varias etapas na Volta Lusa, tamén no Mortágua, aí con Gustavo César desde 2022, e tamén, como dicimos, naquel mítico Quinta da Lixa. João Matías, un placer, moi boas. Moi boas, un placer é meu. E parece que o meu currículo é un pouco máis pequeno cos galegos que están aquí, pero moitas gracias por convite. O placer é noso, Matías. Aquí non se trata de comparativa de currículos, o que pasa que és máis novo, tes tempo de facer aínda máis currículo. Penso que é así. Sí, moitas gracias. Temos que comezar evidentemente por Ezequiel, o organizador do Gran Camiño. Contanos un pouco como nace a proba no 2022, Ezequiel, como te lanzas nesta aventura organizativa, como vai evolucionando estes anos e como valoras tamén un pouco a proba deste ano. Bueno, antes de nada salientar que sí que o Joao é máis novo que min, pero eu ainda me sinto de edad de ganar carreiras, que eu ainda podo ampliar o meu currículum tamén, que quede claro. Vamos a parte. Nada, no 22 surxe a idea digamos, no 21, no post-pandemia, non? Sí. Unha idea que levamos barrotando tempo e que levamos, bueno, vendo un pouco que os tempos que ahora mesmo corren no ciclismo, a difusión que pode ter, non? A nivel global, que ten moito custo, pero que é unha repercusión tremenda, non? A que pode ter o ciclismo profesional e Volta a Galicia. E o que digo sempre, non? A pandemia trouxe moitas cousas malas, pero as cousas boas que trouxo a moita xente serviunos para parar do ritmo diario e resetear en alguns casos e madurar proxectos que requiren tempo de maduración e de reflexión e escritura e poñer de números, poñer de cifras, poñer de nome, poñer de un montón de cousas e por aí empezou, non? A post-pandemia como digamos, o xermen ideal para plantar a
semente deste novo proxecto e con tempo facelo e maduralo ben, e a partir de aí, pois, todo xa na cabeza, pois, botarse ao monte e de alguma maneira creer en el, que é o máis importante, non? O proxecto e ir a por todos. Pero é un proxecto, Ezequiel, que necesita alianzas, que necesita orzamentos grandes, é dicir, non estamos falando dunha proba calquera, é dicir, estamos falando dunha proba que intenta recuperar ese espírito tamén da Volta a Galiza e que se intenta un pouco posicionar no calendario xa como unha proba potente, non? Sí, a ver, teníamos claro que de facelo había que facelo ben, o sea, ben, pois nos, de alguma maneira, tiñamos xa a experiencia de haber feito, traballado para outras probas de ciclismo profesional, donde vimos, bueno, pues de alguma maneira o que íbamos a precisar para levarlo a cabo en volta deste calado, e tamén ver as carencias que ao mellor llevíamos outras carreiras e que nós ao mellor decíamos, pues aquí isto podíase mellorar, isto para hacerlo ben, hai que hacerlo así e así. E despois é certo que, bueno, pues todos os anos previos de traballar para outras organizacións ou estar traballando as administracións ou certos patrocinadores, pero tamén tínhamos un pouco o crédito de organizativo, o crédito de capacidade a hora de asumir un reto como este, non? Que evidentemente os medios hai que buscalos e hai que buscalos, pois eso, certo respaldo de que, bueno, a xente que pon a pasta, como digo eu, que sinta ou que sepa que menos que non lle pode garantir un éxito rotundo, pero si lle pode garantir digamos, unha calidade organizativa ou de alguma maneira un esforzo, un traballo que bueno, que nos sentíamos plenamente capacitados para facer. A partir de aí, pues, presentar o proxecto, que o proxecto xo compren, que non se trata de outra maneira, hai que presentalo bonito, hai que facelo bonito, pero previamente hai que presentalo bonito para que xo compren, non é ni menos. Parece que o compraron. Vamos buscar tamén un poquinho a opinión do director aí de Gustavo César Veloso. Gustavo, como isto que comenta Ezequiel, fostes compañeiros, evidentemente o mundo do ciclismo tamén, afortunadamente, non é como o mundo do fútbol ou doutros deportes onde hai esas rencillas e que hai outro tipo de camaradería. Como valoras a edición, estas últimas edicións, a edición deste ano, ese esforzo organizativo que comenta Ezequiel, e agora vamos con cuestións galaico-portuguesas, pero como valoras ti, como dicimos, ese esforzo e esa proba? Que toque empeza a ter xa o Gran Camiño? Bueno, a ver, a nivel organizativo, Ezequiel puxo, Ezequiel e todo o equipo del. Ao final, no ciclismo sempre hai que contar con un equipo, e se sabe como ciclista que necesitaba un equipo detrás, e agora sabe tamén como director desta orquesta, non, que é o Gran Camiño, que tamén necesita moitos músicos detrás e moita xente de traballo. E bueno, deixou o listón moi alto, non? Ao final os equipos cando veñen aquí ven detalles que non se ven en outra carreira, e iso ao final é a carta de presentación, non? Neste caso de Ezequiel, de Mesports e do que se fai en Galicia. Como dixo el, pois bueno, a facelo ben, e eu creo que non hai moitas carreiras no mundo onde teñan ese mimo polo ciclista, polos equipos que ten ese, non? O sea, tendo en conta as condicións, non, que ten para poder dar esas para facer que esa carreira sexa destaque como destaca, non? Evidentemente non ten o presupuesto que ten outras carreiras e, sin embargo, pois, bueno, digamos que non se olvidou o que é estar encima da bicicleta, non se olvidou do que é pasar frío, e sempre intenta poñerse no lugar do ciclista, que creo que é moi importante. Teño que preguntarle tamén a João Matías, que participou este ano e que viu un pouco a cuestión sobre o terreo, como é a carreira, que particularidades ten, é dicir, como son esas etapas. Sempre se fala un pouco, non, da Galiza como ese territorio rompepernas, sen grandes, digamos, etapas de montaña, no que
se nos ven á cabeza o que é a alta montaña, o Pirineo, o Alpe, os Dolomitas, máis unha tortura constante para os ciclistas, João. Sim, a verdade é que já conheço muito bem o terreno da Galiza e é muito parecido com o que tivemos na primeira etapa, que é o terreno que está cerca da minha casa. Sou um ciclista do Minho e é um terreno muito parecido. É sempre sub e baixa, é claro que na Galiza, entrando aí para os lados de Ourense e tudo um pouco mais para o interior, creio que subimos um pouco mais, pero eu quedei muito contente este ano e creio que é que ressalvar aqui uma coisa que disse Ezequiel e creio que é o mais importante. As coisas, se é que fazê-las bem. E falo da parte como corredor, que venir aqui para Portugal, um organizador espanhol da Galiza, e organizar uma carreira em Portugal com mais seguridade que as carreiras que se fazem cá, penso que isso é como dar uma bufetada aqui nos portugueses, e não gosto de falar mal dos portugueses porque sou português, mas a verdade é que o que se notou de polícia e de toda a seguridade, como estava organizado, os desvios dos coches e tudo, com as fitas para poder haver mais seguridade nas rotundas, nos cruzamentos, creio que é um pouco... Há que ressalvar isso. E se há que fazer... Sempre pode haver mala sorte, claro. Como eu, por exemplo, este ano preparei, queria estar bem na carreira, porque eu tinha a primeira etapa como um objetivo que passava ao lado da casa, pero quedei meio enfermo e não me saíram as coisas bem, como nas outras edições, com todo o frio que houve. Creio que são coisas que não se controlam, pero pelo menos há que vender o projeto e que quando se passa para o terreno há que tentar fazer as coisas bem. E eu, da parte ciclista, creio que há que dar os parabéns a toda a organização, ao Ezequiel, por todo o esforço que fazem, por vender o projeto bem e mostrar às pessoas que põem a pasta que as coisas se podem fazer bem, mas também guardar a segurança de todas as equipas e dos atletas. E foi uma coisa que de todo o pelotão se notou que esta organização do Gran Caminho tenham mais da parte deles. Porque, Ezequiel, volto contigo, todo o mundo fala do éxito organizativo, digamos que o Gran Camiño, sen ser evidentemente unha das grandes voltas, en que lugar o colocamos? É dicir, xa fala João dunha relevancia a nivel de seguridade, a nivel de protocolos, é dicir, podes asentar o Gran Camiño á altura de clásicas que hai no calendario? A ver, asentar... Claro, eu sempre digo que cada carreira ten que ser a súa identidade. Bueno, agradezo aquí a Joao as palabras, porque é certo que a seguridade tiñamos claro que era unha parcela que os equipos miran moito, e as autoridades, máximos organismos do ciclismo miran moito. Na parte concreta do norte de Portugal era un desafío brutal, porque falamos de unha diferencia que multiplica por 10 a ocupación por kilómetro cuadrado respecto a Galicia ou Pontevedra, por poñer un exemplo, as zonas dos alrededores do Porto, que implica eso a nivel de rotondas, de cruces, de despliegue, de salvaguardar o discurrir do pelotón, non? Bueno, e a GNR tamén fixe un traballazo trementísimo, pero bueno, con eso que digo, que ao final pararse creo que non é necesario, creo que debes de ter claro que queres da carreira, o sea, onde te queres posicionar, e hai grandes carreiras que parten de grandes empresas, que teño nada que decir delas. Tamén é certo que hai moitas carreiras, incluso algunhas delas grandes, que parten de organizacións que moitas veces son altruistas e sin ánimo de lucro, pero que, bueno, pues que precisamente pues, un partido de clubes, de xente que, bueno, pues que en moitos casos xa é maior, non? Carreras de moitísimo nivel, que a nivel organizativo, a nivel do que é isto, que ao final non deixa de ser Champions League, pues lleves moitas carencias, non? É o que buscamos sempre non caer en eses digamos, en facelo rápido ben, sacarlle pasta, por así decirlo, non? É dicir, hai que facelo o mellor posible, o mellor, o sea,
hai que invertir en isto, hai que poñer máis seguridade, ponse, hai que estila como un evento grande de World Tour, viste? E, bueno, creo que ese objetivo está cumplido. Por hai outros objetivos que son a nivel de puntos que bueno, se vai por outros canales e por outras claro, outros plazos é o que vamos pelexando. Eso, sí, eso che ia preguntar, Ezequiel, digamos que despois de que o campeón do Tour en dúas ocasións, Vingegaard, participara no Gran Camiño, co que iso supoñía, no? Co que iso representaba a nivel de noticia, de un pouco de representatividade do Gran Camiño. Como valoras un pouco o camiño deste ano, o Gran Camiño deste ano, e o feito de que, bueno, pois neste calendario do UCI Pro Tour de outorgar puntos, pois se outorgara ao gañador poucos puntos? É dicir, un pouquiño como nos enfocas isto para os que non estamos tan metidos, para os ouvintes que non están tan atentos á cuestión dos puntos no ciclismo? A ver, non é unha cuestión dos puntos que lle otorgan ao Gran Camiño, é unha cuestión dos puntos que lle otorgan a calquer volta por etapas que se inicia, non? Que lle dá vontade que se inicia no calendario. Danche, evidentemente, a categoría máis baixa, que, bueno, é normal, é entendible, é algo que tens que xestionar, evidentemente, que xa sabes que partes con eso. O agravante aquí ben dado pouco polo que non sei por que motivo, eu creo que hasta non hai, que é un pouco a diferencia que hai de puntos con respecto das clásicas con respecto ás voltas, non? O sea, unha volta da mesma categoría, o sea, unha clásica da mesma categoría que a nosa, puntúa mesmo gañar unha clásica que gañar a xeral dunha volta por etapas, non? Que para mí é o primeiro agravio. Despois o segundo agravio é que unha etapa, o sea, unha etapa vale moi pouquiño ou nada, nunha volta 2.1, non? Que é o principal problema. O primeiro problema, evidentemente, que queremos subir de categoría porque darnos máis puntos. Pero non está o problema resolto aí, non? O problema máis grande agora mesmo é que necesitas gañar 8 etapas do Gran Camiño para facer os puntos de unha clásica da mesma categoría, non? Claro. Circuito de Guecho ou dunha clásica de Villafranca de Ortiz. É igual, bueno, xa se nos metemos en proseries, pois máis do mismo, non? O sea, hai non sei se chamarlle exceso de valoración ás clásicas ou unha penalización enorme ás voltas, cando as voltas requiren, bueno, falo total conocimiento de causa, unhas voltas requiren un despliegue organizativo moito maior, moitísimo máis disposición de personal, porque todo o que se monta hai que montalo dun día para outro, tens que estar nun sitio hoxe, mañá noutro, o día seguinte noutro, e todo eso requiere digamos, un traballo e unha coordinación, vamos, milimétrica, porque non hai tempo e porque é todo despois todo o que engloba a nivel de hoteles, de promoción do territorio, de chegar a un montón de concellos rurales, non? Parece que eso ahora que as teñen evaluadas non se sabe por qué. Entón, hai dúas guerras, unha subir de categoría e outra na que estou implicando personalmente, poñendo de acordo a moitos organizadores que non o padeceron hasta agora, porque hasta agora os puntos non eran tan determinantes como son agora, non? Incluso hasta o 22, non había, casi daba igual onde estabas, que puntos había, que repartía puntos e que non. Agora mesmo os equipos están todos que a calculadora, todos. Entón, desde o punto de vista de que Jonas Vingegaard aquí ganou 3 etapas e a general no ano pasado e fixo os mesmos puntos que o segundo clasificado na Figueira Champions Classic, é cuestión de botar números e dicir, isto non hai por onde collelo, é que non hai por onde collelo. Entón xa non é unha cuestión de categoría, senón é unha cuestión de problema estructural do ciclismo e que nos afecta directamente ao sur de Europa, Portugal, o que máis, a España e a Italia, porque somos países que sempre fomos de cultura de voltas, non de clásicas, non? Está afectando a moitas cousas no ciclismo que nin se están parando a pensar de que está afectando. A mellor cando afecte demasiado xa non ten solución.
Teño que preguntarlle ao director, evidentemente, como valora isto que Gustavo César Veloso, isto que comenta Ezequiel, para os que estamos sempre pensando en primeiras, segundas e terceiras máis clasificacións a nivel de balonciño, non? Digamos que se pensamos no ciclismo, os World Teams son os equipos, digamos, de primeira categoría, os Pro Teams serían os de segunda e os equipos continentais serían máis ou menos os de terceira. Isto é máis ou menos así, Gustavo? Sí, ven sendo así. O símil co fútbol pois sería máis ou menos eso, non? Pero con unhas pequeniñas diferencias. Digamos que os equipos grandes serían os de Champions, os Conti Pro serían os que xogan outras competicións europeas e os continentais somos os que estamos na primeira división, pois na tabla de abaixo. Ao final todos son profesionais e competimos todos con todos. Non é como que estás nunha terceira división de fútbol e non vas competir contra os de primeira, salvo nunha Copa do Rei e nunha competición así. Nos non podemos competir nas carreiras World Tour, pero sí que no resto do calendario podemos coincidir cos corredores do World Tour, o cal, bueno, pois é un pouquiño unha cousa así como se fora unha primeira división dividida entre equipos grandes, medios e máis baixos, que todo ao final se vai ao orzamento, non? Claro, o que pasa, Gustavo, bueno, disculpe, é que claro, se non lle outorgamos os suficientes puntos á competición X, pois, como é o caso do Gran Camiño, algúns dos corredores e equipos principais pode ser que non che veñan, claro. Claro, un pouquiño que se refería a Ezequiel fai un pouco, non? Que non, se ti dependes de estar en que escalón de categoría estés para estar máis arriba, necesitas máis puntos, ti vas a priorizar donde poidas conseguir máis puntos. Entonces, si ti correndo 3 clásicas en unha semana vas a conseguir o triple de puntos que correndo o Gran Camiño, ganando o Gran Camiño todas as etapas, facendo segundo en 3 clásicas vas a coller máis puntos que ganando o Gran Camiño esas etapas, que son 5. Co cal, digamos que donde máis fácil é pescar é donde vas pescar. Eso, pois, está lle prexudicando as voltas en xeral, non? Porque as 2.1 que é o Gran Camiño pois ten menos puntos que as Pro Series, pero dentro das Pro Series unha clásica Pro Series vai ter os mesmos puntos que unha volta Pro Series. Entonces ao final digamos que as voltas pois están un pouquiño en prexuicio das clásicas, non? Bueno, o modelo está así e creo que son, pois neste caso, os actores de todo isto que deberían de sentarse con quen fai as normas para modificar o que sexa necesario, non? Porque ao final os organizadores, os equipos, os ciclistas, pois creo que son os que sufren as consecuencias das decisións que toma a xente nun despacho, que ao final creo que hai que ter en conta tamén, non? A todas as partes. Teño que preguntarche a ti tamén, Ezequiel, como organizador, outra das cuestións que se comenta moito é o tema das datas. Claro, tendo en conta a nosa climatoloxía galaico-portuguesa aquí no norte, o ano pasado houve que recortar algunha etapa, suspender algunha outra. Hai posibilidades de que a UCI permita algún cambio? Hai posibilidades de poder meter o Gran Camiño nunha data, digamos, un pouco máis cariñosa a nivel climatolóxico? A ver, posibilidades hai. O tema é que hai que buscar encaixala nunha data onde non te eclipse todo o que xa hai, non? Que é o complexo, non? O calendario está moi saturado e claro, o feito de poñer en febreiro foi a data que nos pedimos polo feito de poder, de alguma maneira, sacar a cabeza, non? Sacar a cabeza nunha carreira nova, sin antecedentes e referencias e poder estar onde estamos hoxe en día. Que o clima é o que é, pois evidentemente xa o sabemos. Que hai máis sensibilidade respecto a eso da que había hai anos, tamén é certo. Bueno, pois vimos imaxes da próxima París-Niza, que bueno, que a suerte é que a París-Niza é a organización do Tour de Francia. Se nos pasa a nós todo o descontrol que vimos onte na etapa de onte, se nos pasa a nós xa, vamos, a Urbi e Zorbi, xa estábamos mortos. Pero bueno, é certo que
nós como organizadores viviríamos moito máis tranquilos con o corazón menos axitado en outra data. Non é fácil encontrala, hai que darlle moitas voltas e falar con grandes equipos que che poden decir encaixa, non encaixa, ou podemos cambiar esta por esta, porque ao final é máis do mesmo, non? Simplemente é moi xa sin puntos pintas pouco, pero sin puntos, no medio das profundidades da temporada, mezclados con carreiras 1001, non pintas nada. Entón todo ten que seguir un proceso e de entrada, pois eso, primeiro ter os puntos e despois valorar, meditar moito que data, sin ese tampouco o verán, algo que non nos queda máis remedio, que ao final hai unha identidade clara que é Galicia, que aquí chove. Tampouco vamos a meter bo tempo que non hai. Evidentemente non queremos que os ciclistas pasen puñeteras e que estar nós vivindo tamén que si neutralizamos, que si suspendemos, que si eso non é vivir, é un sin vivir. Pero bueno, quero decir que si chove que chova. Claro. João, Matías, outra vez nesta conexión desde Turquía, contanos un pouco o que significa ser ciclista profesional, os retos aos que te tes que lanzar, é dicir, como está un ciclista como a ti agora en febreiro, marzo? Estás en Turquía tamén por unha cuestión evidentemente de que toca competir e punto, ou porque tamén a inicios de temporada buscas un pouco pois eses factores climáticos máis favorables, ou coincidiu así? Non, coincidiu assim porque eu estou aqui em Turquia numa Copa das Nações de ciclismo de pista, como sou ciclista de pista, e compito amanhã e nada, e estou com ser selecionado para esta carreira pelo selecionador de Portugal. O Gustavo e toda a equipa da TAB Fer Mortágua, dos Jogos Matinais de Mortágua, deram-me liberdade e dão-me liberdade sempre de cumprir o calendário de estrada com o calendário de pista, e tocou-me vir aqui. É claro que aqui está um pouco mais agradável do que do tempo que está no norte de Portugal e na Galiza, por certo, está mais quentinho agora aqui. E nada, o que se falou é o que toca. Um ciclista toca sofrer, e é claro que, por exemplo, falo da minha equipa, temos um patrocinador que tem hotéis e apartamentos no Algarve, no sul de Portugal, e sempre normalmente toca melhor tempo aí no sul que no norte, e fazemos sempre um estágio de pré-temporada de mais ou menos 15 dias no Algarve para preparar a temporada, conseguir treinar sem tantas limitações, porque tanto nós como todos os ciclistas. Por sorte, este ano também tive a sorte de poder fazer uma carreira no Dubai, em janeiro. Acabou por me trazer um pouco de mais ritmo, de poder treinar ao sol, de competir ao sol. E é claro que é sempre mais agradável do que estar com o tempo, com a climatologia que colhemos o ano passado, por exemplo, no Gran Caminho, que eu também estive presente, e foram os 3 dias, não sei se foram 3 ou 4 dias, agora não me acordo, que foi um sofrimento total. O Gran Caminho e a Galiza é aquilo, ou se gosta ou não se gosta, e o ciclista não tem muito por que gostar, é o que toca. E se o Gustavo me chama e diz-me que tenho que ir a competir, o que mais tenho, eu sou pago para competir, e é claro que tenho sempre uma palavra a dizer, e quando vamos na carreira há sempre algum responsável. Isto temos evoluído muito nos últimos anos, há sempre um responsável das equipas dos ciclistas por temas de segurança, e junto com a organização e com os comissários há sempre algum diálogo, mas o que se falou aqui o atleta é sempre a parte que sofre mais, porque existe ciclismo, porque existem ciclistas, e são os ciclistas que têm que dar o show, são eles que têm que estar presentes, e toca-nos ir para a estrada, e com as condições que estejam, desde que não sejam extremas, e é assim, é o que levamos do ciclismo. Como é isso de compatibilizar ruta e pista, João? Como levas? Eu levo bem, porque normalmente o ciclismo de pista, como é feito em interior, dentro de um pavilhão, para quem não está familiarizado, é aquele dispor daquele ciclismo dentro de um velódromo em madeira, com as curvas inclinadas, e normalmente as competições mais importantes
são na parte do inverno, são sempre entre outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, é sempre até esta parte. É quando eu compito mais. Por isso acabo sempre por fazer o calendário de estrada e depois fazer o calendário de pista, e acabo por não parar tanto. Acaba por ser bom, porque correndo em Portugal temos um calendário muito mais justo de dias de competição. Quando, por exemplo, um atleta do World Tour, que estávamos aqui a falar, compete se calhar entre os 70 e os 90 dias de competição por ano. Então ontem estava a falar com o Gustavo, e o que temos planificado, mais ou menos, o que ele tem planificado para cada atleta da equipa, estará mais ou menos sobre os 40 dias de competição. E é claro que a pista acaba por me trazer alguma atividade mais, por me manter mais em forma durante o inverno, acaba por não me desconectar tanto da bicicleta, e permite-me ter outros objetivos, e é claro que também o faço porque gosto, mas porque, acima de tudo, fazer parte da seleção portuguesa é sempre algo que creio que é sempre um orgulho poder estar numa seleção do nosso país, e levo já vários anos, desde o 2012 que compito pela seleção portuguesa. Já fui vice-campeão da Europa em 2021, estive na equipa que conseguimos o apuramento olímpico para o ano passado para Paris, e estive pré-convocado para ir a Paris, mas acabei por ficar fora, e é normal que tenha ficado fora quando Portugal vai a Paris em ano de estreia e consegue ser campeão olímpico de pista. Por isso é mais por gosto e que estou aqui, claro, mas é sempre, creio que traz imagem para mim e para a equipa que estou inserido, que é a equipa de Mortágua, e o Gustavo, é claro que tenho que lhe agradecer sempre por me permitir fazer isto, e tanto a ele como à equipa, porque creio que também eles, é bom o retorno que pode trazer um atleta que está a competir a nível internacional. Sí. Comentabas ese ouro de Portugal nos Xogos Olímpicos, non? Fora, pode ser João Leitão? Foi Yuri Leitão e Rui Oliveira. E o Yuri sozinho fez prata também no Omni. Sí. Eu tive a sorte de ver, estaba eu xusto en Viana do Castelo o día que estaba celebrando Yuri Leitão ali cos veciños, foi fantástico. Teño que preguntarvos, evidentemente, se sabedes que isto é un podcast, é un programa galaico-portugués, por este vínculo tan frecuente que hai, e xa para ir acabando, este vínculo galaico-portugués, Ezequiel. Estamos no ciclismo ante un dos deportes onde máis porosidade hai na raya, como é o caso de volos tres, que Ezequiel, Gustavo, os dous pensades á portuguesa, no caso do Gustavo xa directamente ven de estar ali ben anos en Portugal. Ti organizas, neste caso, pregunto xa a ti, Ezequiel, a proba, e contas desde o primeiro momento en que é unha opción bárbara comezar aí na zona do Porto. Como é esta conexión, e tamén se está a posibilidade aí de continuar facendo etapas do Gran Camiño en Portugal? A ver, Portugal, eu creo que só eu e Gustavo, que podíamos decirlo abertamente, diremos sempre, pero creo que gran parte do ciclismo galego, non? Tengo que agradecer o ciclismo portugués, non? Que hasta o propio, bueno, eu, Gustavo, David Blanco, tantos, Alex Marque, sí, moita xente, pero o propio Óscar Pereira, non? Deu os seus primeiros pasos de alternativa tivo en Portugal, o nivel do propio Óscar Pereira, que chegou a ganar un Tour, pero no seu día non tiña un equipo español onde ter salida profesional, non? Claro, é o que vemos, Ezequiel, disculpa, é o que vemos un pouco, non? Que moitos de vós, o primeiro paso cara ese competir no ciclismo internacional é moitas veces por Portugal. Sí, a ver, pues en día xa o ciclismo xa vai desde unha edade moi temprana, o paso a profesionais, xa están tomando un cariz que a min tampouco me gusta moito por donde vai, pero bueno, na nosa época, pois eso era habitual, era pues eso, en torno hasta os 22, 23 anos, 24 no campo amateur, cando de alguma maneira tiñas a madurez como ciclista, ou dabas o salto ou eras autosuficiente ou non podías estar no calendario amateur, que non se vivía deso, non? Entón, Portugal sempre foi unha alternativa perfecta para moitos galegos
moitos pasaron, que non pasaron de Portugal, non? Pero, bueno, tuveron a oportunidade de prolongar a súa carreira deportiva, a ver si valían para ir máis longe no ciclismo. Valían, e no caso de Gustavo, de Pereiro, de David Blanco, da miña en concreto, de Marque, decir, coño, pois sirvo para isto, pois non teño que deixar a bici, porque se gañaba en Elite Sub-23, pois gaño, podo seguir gañando en profesionais e podo medrar como deportista, non? Esa oportunidade dou-nos a Portugal. Se non fose Portugal, digo abertamente, eu teria que haber deixado a bici, porque entras nunha edade onde tes que non podes vivir de teus pais, non? Non che sabría decir unha cifra exacta de galegos que digamos que pasaron a profesionais vía Portugal, pero son moitos ao largo de todo este tempo. Se che digo 15 ou 20, pois igual non me equivoco moito. Se sumamos todos, non? Que dicirche a ti, Gustavo, que comentábamos na intro, gañador de 2 voltas ao Portugal, tantos anos competindo en equipos portugueses, e agora, pois, de director xa directamente deste Taver Mortagua. Preguntarche a ti a palabra Portugal e falarche de casa, non? Sí, a ver, eu pasei a profesionais en Portugal, no Carballo de Boavista, que o que hoxe en día é o Radio Popular Boavista, é a mesma estrutura, é un dos equipos máis antigos que hai en Portugal e diría que a nivel mundial. Estuve 3 anos ali, despois vin para España en diferentes equipos e en 2013 volvín para Portugal, non? Fixe máis de media carreira en Portugal, o cal sempre me trataron moi ben, sempre me sentín a gusto. Digamos que empecé ali sin ser ninguén e cando fun para lá terminei facendo unha parte importante do meu palmarés ali, bueno, pois podo decir que cando vou a Portugal pois me conoce máis a xente do ciclismo en Portugal que aquí en España, non? Como director, pois foi unha continuidade, non, da miña carreira deportiva como ciclista. Ao final baixeime da bici, subime o coche e casi que por inercia pois unha cousa levou a outra. A mí sempre me tirou o tema de dirixir, abrirose máis portas porque, bueno, pois en Portugal son conocido e ao final, pois con traballo, pois chegamos ata onde chegamos, non? Eu creo que, bueno, xa dixo todo Ezequiel, non? Todos os galegos profesionales temos que agradecer moito a Portugal. Sin Portugal, moitos non seríamos profesionales nin chegaríamos onde chegamos. E outros non chegaron a mellor ao nivel de Ezequiel, de David Blanco, de Pereiro, pero hubo ciclistas que estuveron anos como ciclistas profesionales en Portugal, onde foi o seu traballo durante moitos anos da súa vida, onde se sentiron realizados como deportistas, onde creceron, onde fixeron unha pasión, un traballo, e creo que eso, pois bueno, todos que pasamos por ali non olvidamos. E eu personalmente cando fun ao Gran Camiño ahora, a reunión de directores en Matosiños, vin tanta xente de Galicia ali, pois xa non sabía moi ben se estaba en Portugal, se estaba en Galicia, porque conocía tanto a parte portuguesa como a parte galega, toda a xente que estaba ali involucrada na organización. Ao final, pois bueno, nos sentímonos en casa e creo que Matías pois tamén sinte un pouquiño eso, xa que el tamén correu aquí no equipo Supermercados Freud cando era amateur, e ao final pois esta ligazón de pasar o Miño para un lado e para o outro dos portugueses e dos galegos, pois creo que ao final pois todos temos un pouco de raíz nun lado e do outro, non? Como faz de director, Gustavo? Portuguesizas o teu galego? Falas en galego frecuentemente ou intentas tirar de portugués estándar? A ver, eu, como digo, falo portuñol, porque realmente, bueno, o aprendizaxe foi a base de falalo en Portugal, pero sí que me gusta, intento falar portugués, cada vez creo que falo un pouquiño mellor portugués, porque, bueno, eu vivo do ciclismo, estou vivindo dun equipo portugués e o mínimo que teño que facer por respeto á cultura portuguesa e por respeto tamén a como está pagando, pois
integrarme da mellor maneira posible, non? Entonces, pois, bueno, intento falar en portugués, claro que teño a sorte de que sabendo galego é máis fácil, pero por outro lado, ás veces, pois, metes palabras galegas que eles entenden perfectamente e viceversa, non? Cando eles veñen aquí tamén, pois, creo que non hai moitas diferencias e nos entendemos ben, que ao final é o que se trata. Evidentemente, João, volto contigo, como é ese vínculo, sendo de Barcelos, entendes perfectamente a cuestión do miño para arriba, do miño para baixo, como veste a cuestión, que corriches a un lado e a outro, e tamén, bueno, estamos comprobando na entrevista que tamén galeguizas un pouco o teu portugués e tan feliz. Sim, a verdade é que sempre desde que passei a profissional, principalmente, passei no 2013 e passei a ser logo companheiro de vários galegos. Fui companheiro do Gustavo, do Alex Marques, do Délio Fernandes. Creio que eram os 3 galegos que eu tinha na equipa na altura, e daí, a esta hora, levo, não sei, mais de uma dezena de companheiros de equipa galegos, creio. Tenho esse ano que, no 2016, que competi no Supermercados Freus, que foi lidar muito com o ciclismo galego, com os ciclistas galegos, e para mim sempre foi muito fácil, porque creio que todos os portugueses normalmente se dão muito bem com os galegos, e falando de mim e da zona do Minho, é claro que creio que somos uma raça muito parecida. Creio que é muito fácil de lidar uns com os outros, e do que referiam aqui, que os galegos têm que agradecer muito ao ciclismo português, creio que o ciclismo português tem que agradecer muito ao ciclismo galego também, e aos ciclistas galegos que entraram no ciclismo, porque a verdade é que os nomes que aqui passaram, que saem daqui ganhando um Tour de França, fazendo o segundo na Volta à Espanha, como o Ezequiel, o Gustavo, que ganhou a Volta à Catalunha, ganhou as etapas que ganhou na Volta a Portugal. Eu, por exemplo, em tom de brincadeira com a nossa equipa, normalmente, e agora foi caso disso, foi no Gran Caminho, a estrela da nossa equipa não são os ciclistas. Normalmente, quando vêm as câmaras e as rádios e tudo para fazer entrevistas, vão mais ter com o Gustavo para fazer uma entrevista do que com os ciclistas, porque todo o palmarés que o Gustavo tem, creio que o ciclismo português também tem que dar graças a isso, e não, tanto a ele como a todos os que aqui passaram. E o importante do ciclismo é haver este intercâmbio, e falando de Portugal e Galiza, sempre foi algo que foi muito bem recebido. Já houve carreiras como o campeonato luso-galaico, por isso são coisas que é um intercâmbio de já há anos, e que creio que tem tudo para continuar a existir. E é unha equipa galaico-portugués? Isto é ciencia ficción, Gustavo, ou é moi complicado por de acordo intereses económicos e representar esta cuestión dun e do outro lado? Bueno, o terceiro ovos matinados só lle falta a parte económica portuguesa, porque os ciclistas galegos, Estado galego, director tamén ter portugueses, xa casi somos galaico-portugueses, porque estamos 3 ciclistas galegos, un masaxista, 2 directores, bueno, pois xa vamos estando un pouquiño medio galaico-portugueses, non? Sí. Pero bueno, por que non? Eu creo que sí que sería bonito. Eu estou aberto perfectamente a negociar con calquer patrocinador galego que teña interés en Portugal. Ao final, o bo do ciclismo é que non é como outros deportes onde a identidade está moito máis marcada. Aquí, ao final, os ciclistas son de diferentes nacionalidades, os equipos claro. Compiten en diferentes países, é un deporte moitísimo máis internacional, onde todos competimos con todos, non é un equipo A contra un equipo B, son 25 equipos nunha carreira, 20 equipos nunha carreira, con ciclistas de diferentes países. Iso tamén é cultura, ao final, porque cando tes nun equipo corredores de Venezuela, de Colombia, de Galicia, de todas partes de Portugal, un corredor ruso, etcétera, ao final, pois, bueno, vas un pouco contaminando das culturas de todos, non? E vas aprendendo, ao final, moitas cousas que non se aprenden na escola, non? Que se aprenden na vida, a base de esas experiencias, e eso é algo que ten de bonito o ciclismo, e creo que, bueno, pois, por que non facer un equipo algún día galaico-portugués? Pois estaría ben. Vou acabando contigo, João, desde Turquía.
Como ves o calendario deste ano? Como ves o futuro inmediato tamén da túa carreira? Contanos un pouco os teus proxectos máis inmediatos. Nada, o calendário é o que o meu diretor não gostava de me propuser, mas é claro que o objetivo sempre principal da equipa e de todas as equipas em Portugal será a volta a Portugal. E depois, é claro, temos vários dias de competição que queremos triunfar, e falando da nossa equipa e de mim em particular, que sou sprinter, creio que temos uma equipa muito forte ao sprint e queremos estar na disputa do maior número de carreiras, seja com os sprinters. Claro, principalmente sabemos que temos sempre uma pressão extra quando é uma chegada em plano. Queremos ganhar o maior número de carreiras possível, e seja com toda a equipa, mas acima de tudo, como costuma dizer o Gustavo, é demonstrar que a equipa está presente. Importa mais a atitude que por vezes que os resultados. Por isso, creio que uma coisa leva a outra, e quando existe eficiência, existe mais facilidade de haver eficácia também. E o objetivo passa por aí. E será assim mais ou menos a temporada, mais um pouco focado na volta a Portugal, mas até lá temos um número de carreiras que vamos tentar disputar. E nada, não é nada que responder, é sempre o mesmo quase em Portugal, e gostaria também de ver o projeto galaico português na estrada. É algo que já levamos a falar principalmente na nossa equipa, com o número de pessoal galego que temos, como comentou o Gustavo. Creio que seria algo bonito para o ciclismo, e seria um projeto de pôr na estrada. Maravilla, João, non sei se penso que xa recuperábamos con Ezequiel. Falábache un pouco eso do futuro, non? Do futuro da proba, os camiños de Santiago que van un pouco seguir ou non, baseando as diferentes etapas, a saída ou máis etapas en Portugal. Como ves a cuestión? A ver, non sei, cando le puxemos o título a proba, pensamos nun nome o suficientemente neutro como para que tuvera identidade propia, o suficientemente galego como para que se identificase ao 100% co que é Galicia e volta a Galicia, ao mesmo tempo o suficiente peso para que se identificara con algo tan potente que temos en Galicia como é o Camiño de Santiago, que a nivel turismo ou a nivel de promoción do territorio, que é o principal argumento deste proxecto, pois que é, digamos, un fío conductor excepcional que temos en Galicia, que nos axuda a cruzar fronteiras, como foi este caso, non? Estemos claro que é algo que non do que queremos tirar, é o que queremos ver explotar sempre, pode ser Portugal, como non, porque Portugal a acollida foi sensacional a todos os niveles, o sea, todo o que esperábamos que iba a ser, pois todo foi mellor incluso. Fomos a Portugal un día de semana, sempre digo que ao final fomos un día de semana, ás 4 da tarde atravesamos entre as dúas principais infraestructuras de Portugal, que é o Porto de Leixões e o aeroporto, e nos pasamos entre os dous ás 4 da tarde un día de semana, non? Que imagínate o medo que eso supón, se dá como organizador, non só pola seguridade dos ciclistas, sino polo retorno despois, non? Decir, pois, que atascas unha cidade e creas un jaleo tremendo por unha carreira ciclista, non? A realidade, o feedback foi, vamos, inmellorable a todos os niveis. Eso, pois, como organizador é moi gratificante, bueno, esa cercanía, ese feedback que tivemos, animamos a seguir coa aventura. Certo é que, bueno, pois, o camiño pois, ven desde moitos lugares, non queremos deixar de velos, explotalos ou estudialos, pero, bueno, con Portugal como unha parte máis de Galicia, ou Galicia como unha parte máis de Portugal, que sempre lles dixen ali, non, nas presentacións e a diversos medios, non, pero por un día pois vamos a ser ou a sexta región portuguesa ou viño a quinta provincia galega. Pero
digamos que é fácil ir a outro país como organizador cando o país se trata de, sendo galego, o país se trata de Portugal, non? É moito máis fácil e moito máis gratificante. Sí, señor. Pois pouco máis pola miña parte. Gustavo, non sei se tes por aí algo máis que sinalar, que remarcar, que comentar a efectos da cuestión galaico-portuguesa, da temporada, algunha reflexión sobre o mundo do ciclismo actual. Contanos. Bueno, creo que xa se fixo bastante, xa se falou bastante, non? Aquí, a verdade que tocamos moitos paus, desde a parte do organizador, a parte do equipo, a parte do ciclista. Bueno, é un pouco, como decía Matías, non? Hai cousas que non están no noso control, como pode ser a climatoloxía, enfermedades, etcétera, pero bueno, do resto creo que sempre todos intentamos mellorar e facer as cousas o mellor que conseguimos, que sabemos e podemos. No momento en que se fai ese traballo e se fai con paixón, pois o resultado normalmente suele ser bo, non? Toca seguir traballando e bueno, porque non? Colleremos o testigo ese do tipo galaico-portugués e a ver se se pode ir rascando a algún lado por aí algún patrocinador. Pois, sí, señor. Unha aperta, Gustavo, graciñas. Obrigado tamén para ti, João Matías, aí, que vaya todo moi ben aí na competición na Turquía. Moitas gracias por eso. Eso, sorte a todos e gracias pola invitación. Unha maravilla contar cos tres, evidentemente co organizador, Ezequiel, forte, aperta, parabéns por todo construído e moitas esperanzas no que falta por construir. Moitas gracias, seguiremos traballando. Seguiremos traballando para seguir mellorando. Pois que vaya ben os tres, Garciñas, obrigado, chao, chao. Escoito Galiportus cada semana en Radio Illariz 107.2 de FM os sábados de 12 a 1 e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. O Gran Camiño, tamén neste percorrido de entrevistas tivemos a sorte de falarmos o variador, relembrade, o concelleiro, neste caso Nuno Matos, da Cámara Municipal de Matosiños. Escoitamos o que nos contaba na nosa conversa. Ben, estamos aquí, xa o prometido era obriga, atravesamos o Miño e estamos xa en directo con Nuno Santos, o vereador, o concelleiro de turismo da Cámara de Matosiños. Bon día, Nuno. Olá, muito bom dia. Prazer por atender ao Galiportus, este espazo galaico portugués, hoxe falando de ciclismo e falando do Gran Camiño. Como foi un pouco o plan inicial? É dicir, como contacta o Gran Camiño ca Cámara de Matosiños e como a Cámara, Nuno, accede a colaborar neste proxecto? Contanos un pouco. Sim, pronto. Quero agradecer o vosso interesse por este acontecimento, por este evento. Já existia as edições do Gran Caminho na Galiza e a M Sports procurava ter a sua internacionalização, podendo ter uma etapa fora de Espanha, fora do norte de Espanha, do noroeste peninsular. E Matosinhos, como este ano é a cidade europeia do desporto, temos vários parceiros na área do ciclismo, como a M Sport,
que trabalha essencialmente em Espanha, com Ezequiel Mosquera, e também temos parceiros em Portugal, como o João Cabreira, que foi um ex-ciclista também aqui português, e por isso surgiu a oportunidade desta colaboração, como sendo Matosinhos cidade europeia do desporto. E por isso fomos falando e verificamos que existia a possibilidade de ligar esta prova que tem como foco os Caminhos de Santiago, e Matosinhos tem uma ligação muito forte aos Caminhos de Santiago, e por isso, que até veio dar a origem ao nome de Matosinhos, e por isso fizemos este acordo e conseguimos receber esta edição internacional, com a internacionalização dos Caminhos de Santiago e da prova aqui em Matosinhos, saindo da Maia e chegando a Matosinhos. Como foi o transcorrer do día? Como foi a organización? Que lle supuxo tamén a nivel económico a Matosinhos, a repercusión un pouco tamén da prova na economía local? Contanos un pouco aí que supuxo, que constituiu ese día do Gran Camiño para a Maia, para Matosinhos. Sim, as provas desportivas normalmente trazem sempre muita gente para assistir. Embora tenha sido num dia de semana, não foi em nenhum dia de final de semana, de festivo, e por isso mas mesmo assim teve muita gente a assistir. E normalmente, além das comitivas que vêm para as montagens, para as equipas que ficam hospedadas na hotelaria e nos restaurantes, que consomem nos restaurantes, tem um grande impacto económico, desde logo na economia local. Depois, claro, as pessoas que vêm assistir, que vêm ver a prova passar, que veem a alegria nas ruas, verificando que os ciclistas dão aqui um colorido na sua passagem, ficam muito entusiasmadas e vêm para a rua, e também tem impacto quando vêm ver o final da prova e as pessoas se movimentam para isso. E Matosinhos recebeu muito bem esta prova, entrou por uma zona onde normalmente as provas esportivas não entram, que foi por Santa Cruz do Bispo, veio pela Maia, foi pelo caminho de Santiago e entrou em Matosinhos por Santa Cruz do Bispo, uma aldeia de Santa Cruz do Bispo, e depois percorreu as ruas de Matosinhos até Lessa da Palmeira, ficando a notar-se nas imagens da televisão a nossa marginal de Lessa da Palmeira, a Piscina das Marés do Álvaro Cisa Vieira, um arquiteto internacional, o Oceano Atlântico banhado por uma prova de ciclismo que foi absolutamente extraordinário. Contanos un pouco tamén, Nuno, se hai expectativas, hai hipóteses de que a prova, o Gran Camiño, continue a contar co norte de Portugal, continue a colaborar aí con Matosinhos en próximos anos? Bem, isso é um assunto que ainda vamos ter que tratar com a Ezequiel Mosquera, com a M-Sports, com a Junta da Galiza, com o Turismo do Porto e Norte de Portugal, que foi um dos patrocinadores da prova, com o município da Maia. Ainda vamos ter que nos sentar todos e tentar perceber que para um próximo ano se há essa possibilidade, dependendo também da organização, se o Gran Caminho muda ou não muda do caminho central, digamos assim, dos Caminhos de Santiago para o caminho da costa, que é o nosso, não é? Se mudar essa vertente, também torna-se um bocado impossível fazer esta etapa, mas ainda vamos ver, ainda vamos conversar. Nós estamos sempre disponíveis para grandes organizações, temos que ter parceiros para poder também ser mais leve para a organização, ter estes parceiros todos a ajudar, e que a prova se venha a organizar aqui novamente no norte de Portugal, neste caso em Matosinhos e na Maia. Como capital europea do desporto, supoño tamén, Nuno, que Matosinhos está envolvido e está dándolle moitas voltas o que é outro tipo de probas. Non sei cal é un pouco o calendario, a axenda destes próximos meses, se vai haber tamén, digamos, esas probas a nivel continental. Contanos un pouco cal é o papel de Matosinhos este ano tan importante. Sim, a promoção do desporto neste ano é muito importante para Matosinhos, obviamente, por termos este título de cidade europeia do desporto. Mas a agenda é recheadíssima, temos muitos eventos. Agora estamos, só no mês de janeiro já tivemos as finais da Taça de Portugal
de voleibol masculino e feminino, tivemos um fórum dos treinadores de futebol com mais de 1.700 treinadores aqui em Portugal, aqui em Matosinhos, os melhores treinadores portugueses do mundo, que estão inseridos nas melhores equipas do mundo, como Jorge Jesus, como Luís Castro, enfim, muitos, Marco Silva e outros grandes treinadores portugueses que estão a dar cartas pelo mundo fora. E como já vamos ter este final de semana a Taça de Portugal de baloncesto ou basquetebol, como também chamam em Espanha, e por aí adiante. Vamos no final do mês ter as Taças de Portugal de futsal, masculino, feminino, a final europeia, Liga dos Campeões de hóquei patins também, enfim, um conjunto alargado de provas nacionais e internacionais que enche a programação de Matosinhos como cidade europeia do desporto, que vai chamar a atenção para toda esta ligação noroeste peninsular, que tem aqui eventos de modalidades desportivas que o noroeste peninsular gosta essencialmente. E teremos também a Taça Ibérica entre Portugal e Espanha de handball, por isso balonmano, por isso temos aqui um conjunto de atividades muito diversificadas e modalidades que vão encher aqui os pavilhões e os recintos desportivos de Matosinhos. E a última, Nuno, vai outra vez sobre o ciclismo. Falábamolo con Ezequiel Mosquera, hai uns minutos falábamolo tamén con Gustavo César Veloso, os dous pois participantes deste gran camiño. Bueno, Ezequiel organizador, Gustavo César Veloso un dos treinadores aí de equipas portuguesas. Tamén falamos con João Matías, corredor, atleta portugués. Contanos un pouco como valorades aí desde Matosiños esta continua ida e volta, non? Tamén de ciclistas galegos que compiten en equipos portugueses, de todo este constante intercambio de tan interesante desde o lado galego, sempre a opción de acabar en Portugal competindo. Sí. Bom, o ciclismo é uma modalidade que aqui o norte de Portugal e Espanha gostam muito, e esta interligação territorial quase contínua permite que os grandes atletas circulem entre um país e outro. O próprio Ezequiel Mosquera já foi atleta aqui numa equipa portuguesa, antes de ser organizador, ele era atleta e foi já também aqui atleta em Portugal, mas nós valorizamos muito o atleta português, como é óbvio, por estarem nas equipas, algumas delas com dificuldades até em se conseguir manter nas melhores equipas da Europa, mas fazem um esforço muito grande e recorrem a atletas portugueses e espanhóis para fazerem das suas equipas competitivas e de enorme qualidade. Por isso, esta vertente de termos os atletas, quer espanhóis, quer portugueses, a competir na mesma equipa e a valorizar estes atletas é para nós, sem sombra de dúvidas, um marco importante, que o atleta ibérico seja valorizado nas provas desportivas, que as equipas apostem nestes atletas, porque só assim é que se consegue uma evolução da modalidade. Se os jovens que estão no fundo a continuar e a aprender uma modalidade não tiverem como referências atletas das suas nacionalidades, quer portuguesas, quer espanhóis, depois a modalidade começa a sentir-se muito na evolução, porque os atletas depois têm que ter referências para continuar. E estes atletas portugueses e espanhóis nas equipas são essas referências mesmo que nós queremos, e que os jovens, quem inicia a prática de uma modalidade gosta de ver quando está a praticar, e por isso é importante o papel dos atletas portugueses e espanhóis. Pois obrigado, Nuno Santos, concelleiro aí en Matosiños do deporte. É unha maravilla telo aquí neste programa galaico-portugués. Foi un placer e até a próxima. Até a próxima, prazer meu, obrigado. Moi ben, e despois de escoitarmos a Nuno Matos, ir xa acabando, lembrade que neste episodio de ciclismo transfronteirizo galaico-portugués, temos evidentemente que recordarvos as 5 etapas deste gran camiño do 2025. A primeira, como comentamos, desde Maia a Matosiños en Portugal, as 4 seguintes xa na Galiza,
segunda transcorreu entre Mariña Estrada a terceira, Ourense Pereiro a cuarta, Pobra de Brollón o Cebreiro e a quinta de Betanzos a Santiago, cubrindo un pouco as 4 provincias galegas e o norte de Portugal, no que comentamos, resaltamos, subliñamos, é a principal proba ciclista neste noroeste peninsular. Xa vos comentamos tamén eses 9, 15, 18 equipos que competiron, 5 deles portugueses. O gañador deste ano foi Derek G, o canadense, e con estes dados rematamos, acabamos, como sempre. Unha aperta moi grande para todos, forte abrazo, deixámosvos. Hoxe non temos unha música galaico-portuguesa, mas temos unha música a favor da bici e de todo o que ten feito por nós, ese Bicycle Rise de Queen. Chao, chao, obrigado.